Pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Carmen e a decisión. Levo vivindo sola desde fai casi 12 anos. É unha experiencia que nunca jamais na miña vida imaginei que iba a ter que pasar. Bueno, foi así moi de repente, ao principio pasei non moi mal. Aínda que no momento parecíache que non era tanto, que non o pasabas tanto, co tempo sabes o mal que o pasaches. Nese momento é como que, bueno, pois nada, teño que dar este paso, porque tampouco non é algo que sea dun día para outro. O sea, ese proceso levabas moito tempo con el aí na cabeza hasta que un día dixeches, bueno, cheguei. E como xa levabas moito tempo que eso podía pasar, pois como que pois ten que ser e ten que ser. Pero a verdade é que o pasei moi, moi mal. Porque temos a idea de que vas a estar sempre en familia. Na miña generación ese cambio pois non se daba. Cando empecé a plantearmo, hasta me daba medo pensar neso. Hoxe genial. Estou super contenta. O sea, aprendín un montón de cousas. Aprendín a conocerme, sobre todo. Non sabía nin como era. Non é que o sepa hoxe, sabes? Que non se sabe todo, pero bueno, al menos sí que aprendín moitísimas cousas de min que de outra maneira non o sabería nunca, porque sempre estaba pendiente de outras persoas e jamais de min. O sea, eso sí que, a libertad que teño para non dar explicacións, para facer o que me dé a gana, ainda que a veces me aburra, pero sí, esa liberdade, o non ter que estar pendiente dos demais, porque, bueno, eso supoño que sería un problema meu, estar pendiente dos demais era un problema meu máis que dos demais, o que pasa que, bueno, estaba acostumbrada a eso, a que tiña que estar pendiente dos demais e facerlles a vida agradable a todos e descoidar moito a miña, pero sí, ese é o que máis valoro. Estou neste piso que é como, bueno, este é como o meu niño. Ir a andar gústame moitísimo. Yoga non o cambio por nada. E despois, como aínda traballo, pois tampouco teño moito máis tempo as veces que viaxei fora fun sola, perfecto, sin ningún problema. O que máis me costou foi ir a comer sola. Eso pasou moito tempo antes de poder facelo. E aínda hoxe vou comer a mediodía sola, non me importa. Pero cenar, como que non. Si estou de vacacións, sí. No momento en que me separei, en que tuve este proceso, como un ano e pico despois, enfermou miña nai. Moitas veces penso, e creo que foi genial, non ter ningunha atadura para poder dedicarlle todo ese tempo que lle dediquei a miña nai. Que non quere dicir que non o poidera facer de outra maneira, pero sí que iba a estar máis limitada, ou eu non iba a estar tan cómoda, porque tiña outras persoas, ou que tiña outra persona que tamén tiña, o meu entender, que atender. Xa as miñas fillas eran grandes, xa non dependían de min, e poder axudar, o sea, dedicarlle todo o meu tempo a cuidar a miña nai, eso, sí, foi moi gratificante para min. Miña madriña, que é unha persona que super admirei moitísimo, acabou vivindo sola por circunstancias da vida, é unha persona super autónoma, ca edad que tiña, porque, o sea, ca edad que tiña, nos mundos en que vivía,
Sí, era unha persona que non necesitaba de nada, o sea, de nadie, o sea, non... Sí, é unha persona que admirei moito, e ao final como que, bueno, repítese, pero era a única, porque despois nin houbo separación por ninguna dos dous lados. O sea, tampouco das miñas amistades e deso non fun aí a que dei o paso.